Non hai dúbida en que todos concordamos na importancia do deporte como vehículo transmisor de valores cara á sociedade. E tampouco debe habela en dar un paso firme, un paso ao frente na loita contra a violencia de xénero. Os nosos emblemas, os nosos técnicos, os nosos xogadores, como referentes para a sociedade, son unha ferramenta especial para a concienciación destes valores. Poñeremos todo o que está nas nosas mans para que a mensaxe chegue a todos os rescunchos da nosa terra. Unámonos as nosas forzas para lograr erradicar do noso día a día a desigualdade, a discriminación por xénero, os maltratos e a lacra que supón calquer tipo de violencia. Para o Club Deportivo Lugo é unha honra que a Secretaría Xeral do Deporte conte coa nosa entidade para que se sume a este programa xunto a outros clubes como o Breogán, o Obradoiro, o Celta, o Club Deportivo da Coruña. Entonces, en este ámbito, seguramente, algúns máis clubs gustaríalles estar aquí, pero seguramente a futuro tamén estarán. Gañemos todos este partido, sempre ao carón das persoas que máis precisan de nós. Fomentemos o respeto á igualdade, que os nosos valores traspasen o terreo de xogo, para facer unha sociedade mellor e, polo tanto, un mundo mellor. Gracias. Que o deporte seguramente é o instrumento máis poderoso para cambiar o mundo. Pois o deporte, sen dúbida alguna, é un poderosísimo instrumento para lanzar mensaxes, como decía a Secretaria Xeral de Igualdade, querida Susana, e, por lo tanto, para cambiar o mundo. Cal é a mensaxe que queremos lanzar? E que, por eso, hoxe aquí agradezo esta oportunidade, porque sodes os destinatarios perfectos, nenas e nenos, os que queremos que os sensibilizades con esa mensaxe clara: no a violencia de xénero, no a violencia machista, no o maltrato físico, no o maltrato psíquico, no a desigualdade. E sí a favor da igualdade entre home e muller, entre nenos e nenas. A facer o que acabamos de facer aquí. Seguramente, cando visteis aí firmando, moitos estaríades pensando que están firmando aí, que están facendo? Pois o que estamos é firmando un acordo cos dous clubs deportivos máis importantes desta cidade e moi importantes en Galicia para que nos axuden a recordar unha cousa fundamental, que é que os homes e as mulleres, da igual que sexan nenos, nenas, da igual que teñan 80 anos, todos e todas somos iguais. Isto hai que recordalo? Pois sí, hai que recordalo. E hai que recordalo constantemente. Porque, aunque parezca unha cousa moi evidente, e que todo o mundo temos claro, hai moitísima xente que non o ten. E por iso lle dou as gracias a estes deportistas, os xogadores que hoxe están aquí especialmente, os xogadores do Celta, do Deportivo, do Obradoiro, a Tamar Echegoyen, a Javi Gómez Noia, todos eses deportistas que nos están axudando a recordar esta mensaxe. E os que todos miramos, e os que todos admiramos, e que nos fixamos moito no que fan, lles pedimos que sexan especialmente insistentes en recordar que todos somos iguais. Por lo tanto, a firma de hoxe é para conseguir isto algún día. Por iso dou as gracias aos deportistas e aos clubs que nos van botar unha man e, sobre todo, a vos, porque isto depende moitísimo máis de vos que de nós. Moitas gracias.